A recuperación de explotacións agrogandeiras para novos usos productivos é cada vez máis común en Galicia. Unha desas actividades alternativas é a que desenvolve en Cerdido unha empresa que dende hai 10 anos cultiva arandos ecolóxicos. Poucos imaginarían a finais dos anos 90 que chegaría a ser esta plantación. Os terreos onde pacían as vacas que muxían os gandeiros convertéronse neste outro negocio. As fincas, a meirande parte delas foron antes explotacións de vacún leiteiro, que foronse abandonando, nos ímolas aproveitando porque ao buscar grandes superficies seríanos moi complicado polo minifundismo galego. De 20 hectáreas iniciais pasaron a 120, 90 delas en cultivo ecolóxico e o resto en reconversión. Este ano contan con producir 5.500 toneladas de arando, recollido nestes 3 meses. O 80% para o mercado fresco e o resto para conxelado e marmelada. Facemos unha distribución das nosas variedades e da nosa produción para intentar aportarlle aos nosos clientes, como poden ser Gadisa e produtores que temos en centro de Europa, unha produción estable ao largo de todo o verán. Buscan cada vez novas oportunidades de manter un traballo máis continuado incorporando novos cultivos. En Trazo acabamos de comprar unha finca de 95 hectáreas que queremos poñer en cultivo mixto de kiwi e arándano para facer máis largo, mezclar a recolleita do arándano, a poda do arándano, a recolleita do kiwi, a poda do kiwi e o resto do manexo dos dous cultivos, así tendo máis ou menos cuberta todo o ano de traballo para non depender tanto desa estacionalidade do persoal. Unha oportunidade de traballo para a poboación local e tamén para unha boa porcentaxe de poboación migrante empregada nos cultivos.